Pois xa chegamos a este minuto final, primeiro minuto final do Atrápame con Mandallo e con Octavio e con un fin fantástico como é axudar nestes programas solidarios, no caso de hoxe, a Federación Galega de Bancos de Alimentos. E que todo esforzo que fagades, rapaces, estará ben pensado e irá a un fin fantástico. Aparte, temos unha fermosísima cifra. Hoxe imos xogar por 3.000 euros. Sabedes, son 5 temas, 5 preguntas, un minuto en xogo, e se conseguides esses 5 acertos, o bote sería para esa Federación Galega de Bancos de Alimentos. Pero con que categorías imos xogar? Te quedan as preguntas? Pois aí as tedes. Hoxe toca xogar con estrelas, calendario, Nadal, costumes e Noitevella. Estamos preparados para o rock and roll? Estamos preparadísimos. Pois veña, máis pico e pala que nunca. Moita sorte para os dous. E tempo. Estrelas, que familia é propietaria de Estrella Galicia? Hijos de Rivera. Hijos de Rivera. Correcto. Calendario, que día da semana son o primeiro e o último día do ano 2026? O día 1 Día da semana. e o día 31. No, non é correcto. Seguimos. Nadal, en que día de 2026 fará Rafa Nadal os 40 anos? Pasamos. No 25 de marzo. Pasamos. Paramos. Entre pasamos e 25 de marzo, vou me quedar co 25 de marzo por si acaso. Por si acaso. De momento repasamos, temos un acerto e temos un erro. A de estrelas non se vos escapou que a familia Rivera é a propietaria de Estrella Galicia. Moi ben. En canto a calendario, temos que dar co día da semana, que son o primeiro e o último día do ano de 2026. E quedanos dúas preguntas máis por diante nesta primeira volta. Preparados para continuar? Preparadísimos. Feito. Pois veña, sorte e tempo. Non é correcto. Costumes, en que lugar de Vigo acostuman a facer o prendido oficial das luces do Nadal? Na rúa... Esa... Barbón. Na rúa Barbón. Non é correcto. Noitevella. En que concello ourensán prenden o lume novo durante a Noitevella? Concello ourensán. Concello Ourensán, di aí. 11 segundos. Allariz. Paramos. Allariz, dixo Octavio. Vos melindres, vos amendoados en Allariz. Veremos en Allariz onde prenden o lume novo durante a Noitevella. 9 segundos, 3.000 euros en xogo e temos moito que acertar. Eu vou apretar o máximo posible. A ver que pasa, rapaces. Continuamos. Tempo. Non é correcto. Calendario. Que día da semana son o primeiro e o último día do ano 2026? Xoves e xaches? Xoves é correcto. Continuamos con Nadal. En que día do 2026 fará Nadal? Tempo. Acabamos o tempo, bravo polo esforzo. Quedarnos algunhas no tinteiro para dar co bote. Se queredes felicitar a Rafa Nadal, sabedes, 3 de xuño é o día do seu 40 aniversario neste 2026, onde prenden as luces en Vigo, na Porta do Sol, que seguro que estivestes ali e pasastes 1000 veces por ela. E logo quedábanos Vilar de Vos, que é o concello ourensán, onde prenden ese lume novo durante a Noitevella. Aquí houve lume, houve competición, fixástelo moi ben, e precisamente por ese esforzo e por eses acertos van levar ata 1.000 euros para esa Federación Galega de Bancos de Alimentos. 1.000 euros para eles, grazas a Mandallo e a Octavio. E non se preocupen que seguiremos sendo solidarios o resto da semana. Mañá teremos 2.000 euros de bote para outra asociación, para seguir aprendendo, xogando, sendo solidarios no Atrápame se podes. Aquí os esperamos, como sempre, á mesma hora. Vémonos! Ata a festa!